minutos da tarde seguimos con Fernando Vázquez no Quen anda aí e tiñamos unha conexión pendente, Marcial, importante, que con Master and Commander do Quen anda aí. Sí, señor, por eso che decía o que hai que facer polos amigos, porque el non foi quen de levalo a Land Rover, entón nós, que para eso estamos, os teus amigos e compañeiros da alma, pensando en ti, dixemos, bueno, pois traemos o home de moda, o home que está de actualidade, Fernando Vázquez, a túa disposición. Roberto Vilar, boas tardes. Aquí está, nunha cueva. Oye, onde estás? Pregunta Fernando. Moi boas tardes. Non ves tarde, Onde non? andas? Montañismo está facendo. Quero vos moito, pero non vos escoito. Ah, pois fantástico, vai salir fantástico isto, entón. Non escoitas nada? Agora sí, parece que foi Deus. Agora sí. Ai, Dios. No, Dice que non hai mellor xordo co que non quero ir, Preguntábamos, onde estás? Que tal de vacacións? Que estarás aí gozando aí fuego latino seguido día e noite? Mira, estou no Caribe. Mira as imaxes do Caribe. Mira. Ah, está. Chegou a parcelario ao Caribe tamén, cuidado, hai que cambiar o pexón, alá. Pois mira, digo a verdade, estou en San Cristóbal, na aldea onde nací, en Xove, porque iba a dicir darlles unha aperta a meus pais. Aperta non, que non se pode, pero bueno, vin a velos con distancia, pero vin a velos porque aquí na Mariña non daramos padre gracias tamén. Bueno, pobre, está a cousa mellor do que estaba, home. Hai que ser medianamente positivo. A ver se a cousa vai indo mellor. Mira, polo menos de Fernando xa estás un pouco máis cerca. Podes falar con el por Skype. Que tal, Roberto? Que tal, Fernando? Todo ben, gracias. Perdón. Mira, Fernando, xa sei que sabes que levo moitos anos xa detrás de ti para que veñas ao Land Rover. Bueno, está prometido. Eu sei que algún amigo teu lle dixeche que virías cando o Deportivo estivese salvado. Agora pregunto meu, falta moito para iso? Unha boa pregunta. Que retranca. Bueno, vai a depender, evidentemente. Non sabemos o que vai a pasar. Pero ti tamén sabes que a mí non me gusta, digamos, cando as cosas me van ben, adoito esconderme e gústame estar cando as cosas van peor. E además eran momentos moi estresantes, moi seguidos, evidentemente. Cando as cosas se van ben non tes que dar moitas explicacións. Bueno, nós, Fernando, xa, estamos escoitando de todo o que estamos falando, todo do Fuenlabrada. Eu personalmente teño moitas ganas de que viñeras ao Land Rover, polo que ti significas, e xo digo sinceramente, polo que creo que significas para moita xente deste país. Non só para a xente do Deportivo, non só para a xente do fútbol. Eu creo que eres un tío que vive o país dunha maneira que moita xente se sinta identificada contigo. Ca maneira que tes de facer as cousas e ca maneira que tes de dicir as cousas. E por eso me pareces un valor importantísimo e moi inspirador para este noso país que é Galicia. Entón, claro, a mí me encantaría, evidentemente, como unha persoa como a ti, que eu creo que és un referente que estivese no noso programa, pintando a mona, que creo que tamén é parte do que somos os galegos. Gracias por las palabras, eu creo que non, máis bonitas non poden ser. Ninguén me dixo palabras tan bonitas como ti. O que, o de pintar la mona? Non me estou declarando. Queredes música romántica? Temos música romántica, compañeiro, sampler. Pero que che digan eso... É bonito, non? No, súper... É que eu vin así olliños entre os dous, non sei. Súper bonito. Estarei no Land Rover, tranquilo, Robert. Bueno. Acaba de dicilo, Robert. Sí, Fernando. E con respecto ao que estaba falando, quería... Vou apuntar unha cousa, que, bueno, é a miña humilde opinión. Eu creo que o Deportivo da Coruña tiña unha oportunidade de salvarse. Estaba condeado, pero tiña unha oportunidade de salvarse. Claro. Que era xogar a mesma hora que os demais e que gañara e algún perdera. Tiña unha oportunidade. Claro. Dame a sensación de que non se lle deu esa oportunidade. Dame esa sensación que non se deu a oportunidade. Tamén quero dicir que a min isto de cando volveu o fútbol, a mí non me pareceu que volveu ao fútbol, me pareceu que volveu ao negocio. O fútbol sin xente me parece un pouco raro. E non vai a ser que detrás de todo isto haxa máis negocio que fútbol. Sería triste, esperemos que non. E no que é a parte xa sanitaria, ostras, isto sí que dá moita pena. Dá moita pena porque ese xogador do Fuenlabrada que foi para o hospital ten familia, terá uns pais, unhas nais,
estarán ahora jodidos, preocupados, e dá moita pena que podan pasar esas cousas, e aquí non vai haber máis responsable que a Liga, está claro. A Liga é que custodia non só o xogo, non só os cartos, tamén custodia a ese chaval que foi para o hospital. E a Liga ten a obligación de cuidar tamén dese rapaz, e eu creo que non o fixe. Pero, bueno, espero que as cousas vayan como teñen que ir, e eu creo que irán como deben de ir, pero eu creo que todo Galicia, eu vim o comunicado do Celta, todo Galicia está co Deportivo, porque eu creo que é de xustiza. É de xustiza, exactamente. Bueno, esa parte que ti falas de negocio, sabes? É unha parte que os deportistas non viven en sí. Para min o fútbol, eu estou entrenando o Deportivo, é cando entrenaba o Loxo, o Campo Rapado, o Lalín, exactamente igual, sabes? É dicir, para min é 20 chavales aí, entrenamientos e gañar partidos. Esa parte de deporte sí está aí. Ora, a parte da pasta ou a parte industrial, digámoslo así, e quizá daí veñen un pouco as críticas de moitísima xente, non? Pero nós estamos entrenando con chavales, con deportistas, e que temos que gañar un partido o fin de semana, iso é como se xogara o Castrofeito contra o Pino. O mesmo. Estou de acordo, pero seguramente os responsables de todo isto están máis pendientes do negocio que do fútbol. Seguramente, non sei. Bueno. Nós estamos máis pendentes de outras cousas, de outros asuntos que temos por diante. Roberto Vilar, eu non sei que tal se vive de vacacións, aínda non tiven oportunidade de sentir esa experiencia, pero supoño que o levas ben, que non estás deprimido, non? Ni moito menos. No, estou de vacacións e fai ben descansar un pouco a cabeza, porque está un mundo, vamos a deixar en regular, Vamos a deixar en regular. Regular tirando mal. Pero bueno, hai que botarlle bo ánimo. Isto non sirve de nada, hai que botarlle bon humor e intentar facer cousas igual, con precaución, pero facer cousas igual. Hai que intentarlo. Compañeiro, descansa e goza das vacacións que merecidas as tes, xa nos veremos. Bueno, pois moitas gracias, Rodrigo, tamén que empeces agora as vacacións. Oxe mesmo. Felicidades polo programa, Rodrigo e Marcial. E felicidades a Fernando Vázquez, porque a mí un tío como a ti, seña do Deportivo, do Celta, do Lugo, do Arentexo, un tío como a ti me representa, Fernando. Gracias, Roberto. Gracias, Robert. Unha aperta, compañeiro. Feliz verán. Que vaya ben. Despedimos a Roberto, deixámolo de vacacións. E, home, Fernando tamén un descansiño terá que ter, porque este home non parou desde o fin de semana, non? Non tes ganas veces así como de coller a cama e dormir 24 horas seguidas? Non, cando estou motivado, sabes, pues non me canso, porque teño un interés moi claro en estos momentos. Pois seguro que gracias a ti hai moita xente que tampouco se cansa, se pon detrás tú e... Eu non quixera rematar esta oportunidade de ter con nós aquí a Fernando Vázquez e de ter como temos a moitísimos, a milleiros de deportivistas nestes momentos mirando quen anda aí a Televisión de Galicia. A min gustaríame, Fernando, que te dirixiras a eles, a esa cámara, e que lle dixeras o que realmente pensas e sintes nestes momentos. Que lle dirías a todo o deportivismo? Bueno, falaría diferente se a Liga tivera acabado, sabes, como tiña que acabar, pero que lle quero decir, pois que teñan esperanza, que teñan ilusión e que vamos a pelexar todos xuntos porque o Depor reciba o trato que merece, porque é de xustiza. E, polo tanto, animos a que a súa enerxía unificala de alguna maneira para xa saberemos como darlle salida en algún momento. Fernando Vázquez, moitísimas grazas por acompañarnos o que anda aí. Un placer. Moi amable. Venga. O placer foi noso.